colectivo de pensionistas de Afiga. Boa tarde, compañeiras e compañeiros. Dende o colectivo de pensionistas e xubiladas da CIGA, queremos agradecer a vosa participación nesta nova movilización en defensa dun dereito irrenunciável. Unhas pensións dignas. O noso colectivo naceu hai 4 anos, como un espazo no que organizar e poñer en acción a compañeiras e compañeiros que, malia estarmos xubilados e xubiladas, non nos retiramos da loita sindical. Durante todo este tempo, temos desenvolvido un intenso traballo de axitación e movilización, denunciando o continuado saqueo que padecen as nosas pensións de miseria. Non imos parar. Esta non é a derradeira manifestación. Ao contrario, queremos inda facer máis, dar unha resposta máis firme e contundente a quen quere roubarnos as pensións pola que traballamos toda a vida. Por iso, facemos un chamamento a todas as persoas pensionistas e xubiladas, traballadoras e traballadores da nosa comarca e da nosa nación Galiza, para que non fiquedes ao marxen. Mobilizádevos, loitade connosco, organizádevos coa CIGA, porque xuntos e xuntas seremos imparábeis. Un saúdo aos emigrantes retornados que participan connosco nesta manifestación. Moitas grazas. Coa CIGA, na rúa, a loita continúa. Secretario Comarcal da CIGA, Alberto González, quero lembrarvos que a loita non queda aquí. Este 10 de marzo, ás 12 da mañá, desde a Dobrada, continuaremos reivindicando unhas condicións dignas de traballo e de vida e contra a precariedade laboral. Boa tarde, compañeiras e compañeiros. Se hai unha constante nas últimas décadas, e o continuado ataque contra as pensións públicas. Levan décadas tentando botar abaixo o sistema público de pensións, ou, cando menos, reducilo a súa mínima expresión, para alentar así o perverso negocio dos plans privados en beneficio da banca. Décadas de profecías que nunca se cumpriron, e que nos alertaban de que, primeiro, na década dos 90, nos anos 2000, que no 2010, e agora nos veñen co 2020, no 2030, que o sistema colapsaría. Décadas difundindo a falsedade da insustabilidade do sistema, de que non nos podemos permitir unhas pensións dignas que garanticen a nosa subsistencia despois de, literalmente, toda unha vida de traballo e de sacrificio. A batalla contra as pensións é parte do saqueo generalizado en contra da clase traballadora, que a vixente crise capitalista agravou e radicalizou. Queren empobrecer as pensións como outro xeito de roubarnos o salario, porque as pensións son salario. Compañeras e compañeros, salario indirecto, salario diferido. Este sí, e non como aquel calote da indemnización do señor Bárcenas e da súa compañeira, a señora Cospedal. Unha retribución a que temos dereito despois de cotizar durante anos unha parte do noso salario para financiar o retiro en aqueles compañeiros e aquelas compañeiras que se xubilaron antes que nós. Vese agora moi claro, cando se cumpren 5 anos da continuada perda de poder adquisitivo das pensións por culpa do chamado pensionazo do Partido Popular, unha reforma das pensións que en 2013 impoñía unha actualización inxusta, miserable e insultante do 0,25% anual.
Vemos ainda máis claro se cabe cando estamos ás portas de que o próximo ano 2019 entre en vigor o chamado factor de sustentabilidade, que non é máis que un castigo por vivir demasiados anos. Como decía o Fondo Monetario Internacional, as dirixentes do Fondo Monetario Internacional, é que suporá que o aumento da esperanza de vida se traduzca en pensións aínda máis baixas. Unha situación intolerable que agrava xa un problema de base especialmente grave no noso país. As pensións galegas pecharon no 2017 sendo as segundas máis baixas do Estado español, apenas por detrás de Extremadura. O pasado ano a pensión media galega foi de 780 euros, repito, a media. Un 15% inferior da media estatal que estaba en 923 euros. E casi un 35% menor da media do País Vasco que estaba en 1033. Hai que salientar tamén que preto de 60% das pensións galegas están por baixo do salario mínimo interprofesional e que unha, e isto é gravísimo, unha de cada 4 mulleres galegas de máis de 65 anos vive por baixo do limiar da pobreza. E como normal, esta situación está a provocar, como estamos comprobando, unha crecente cada vez máis intenso malestar social. A clase de traballadora estamos fartos e estamos fartas de que nos sigan a roubar para seguir engordando o capital, o grande empresariado e a banca privada. Fartos e fartas de cada vez estar máis explotados e explotadas, de ter cada vez menos posibilidades de poder subsistir do noso traballo, de que xa non quede cinto para apretar mentras os do IBEX 35 continúan a aumentar a súa obesidade infame de beneficios e lucros para uns poucos. Fartos e fartas de ser unha maioría explotada por unha minoría privilexiada e poderosa. Por iso, imos a seguir a plantarlles cara, da mesma maneira que fan os emigrantes retornados que hoxe nos acompañan exixindo xustiza frente aos abusos e abandonos que padecen nunha loita exemplar na que saben que contan con noso apoio e a nosa solidaridade. O sindicalismo nacionalista de clase que representa a CIGA temos a firme determinación de que este malestar social dé lugar a un proceso de protestas masivas, de movilizacións nas rúas, de movilizacións nos centros de traballo, para pararlle os pés a quen, unha vez máis, quere converter un dereito irrenunciable, como son as pensións públicas, nunha fonte de negocio para a gran banca privada. E ímolo facer ca mesma determinación e firmeza que o fixemos o 27 de xaneiro de 2011, que nos levou a promover en solitario, repito, a CIGA en solitario, unha exitosa folga xeral galega en defensa das pensións contra a reforma que impuxera daquela o Partido Socialista co apoio inexcusable de Comisiones Obreras e UGT, e que provocou o atraso da idade de xubilación aos 67 anos e aumento do período do cómputo para reducir aínda máis as súas cuantías, e restringiu as xubilacións anticipadas. Para nós é intolerable, absolutamente intolerable, que se continue a empobrecer as pensións a través do 0,25% ou do chamado factor de sustentabilidade. Pero o problema das pensións non só se reduce ás condicións en que estas se perciben neste momento concreto por parte das persoas xubiladas. O elemento central deste problema é asegurar o acceso a unhas pensiones públicas dignas que garantan a subsistencia tamén a quen a día de hoxe aínda lle restan moitos anos para chegar a xubilarse. A principal amenaza é contra a existencia do propio sistema público de pensións, toda vez que o capital insiste unha e outra vez dende hai moitas décadas nunha ofensiva para facelas desaparecer ou reducilas á mínima expresión.
como un ingreso mínimo que, al ser insuficiente para subsistir, obligue a contrataciones de planes privados de pensiones que pueda económicamente hacerlo, e cos que a banda privada pueda hacer o seu negocio. Hay que anticipar sí o sí a edad de jubilación como mínimo, como estaba, 65 años de edad, e igualar a pensión mínima al salario mínimo interprofesional. Solo de esta manera podremos poner fin al constante saqueo que padecen las pensiones públicas. Entendiendo esta batalla dentro de una guerra general por una mejora de las condiciones laborales y por el aumento de los salarios frente a ultra precarización y a brutal explotación que padecemos. Compañeras y compañeros, sabemos que en el capitalismo ningún derecho conquistado es permanente, que nada es seguro, que todo está en disputa. Pero también sabemos que ningún recorte es inevitable y que las batallas solo se pierden cuando no se dan. Por eso, compañeras y compañeros, ningún paso atrás frente a sus amenazas, más loita obreira, más movilización, más conflicto, o hueles o nos. Compañeros y compañeras, a loita continúa. Pero antes, volver a insistir en que o 10 de marzo, Día de la Clase Trabajadora Galega, seguiremos reclamando, entre otras cosas, unas pensiones dignas. Cantaremos ahora, para rematar o acto, o himno galego.